O 24 de xullo deste 2018, Xiaomi presentaba en Madrid a nivel global 4 dispositivos. Dous foron smartphones, que, como ben recordades, foron o Mi A2 e o Mi A2 Lite, co que vos estou grabando, por certo, agora mesmo, e que teño acoplado o Mi A Gimbal, por iso vos movedes, e así grabo mellor. E os outros dispositivos foron o Mi Robot, que é unha pequena maqueta para construir un robot, e o Mi Electric Toothbrush, que é este que temos aquí, é un cepillo eléctrico, e do que imos a falar hoxe e da súa experiencia de uso tras un mes. Así que imos a ir arriba ao baño e falar máis en profundidade. Temos aquí a app de Mi Home, imos entrar e entrar no noso dispositivo, que é este Mi Electric Toothbrush de Adrián. E agora o móvil conectaríase co cepillo de dentes, vais a encender aí unha luz azul que indica que estaría conectado por Bluetooth. Aí está. Ben. E como vedes, esta é a pantalla principal. Hoxe, o meu último cepillado non foi hoxe aos 11:09, iso foi unha prova que fixen. Sería, vamos aquí a historial, foi o das 9:48. Como vedes, pois deu 82 puntos. Durou, todos os cepillados duran 2 minutos, porque así o teño configurado. E vedes como vedes, aquí aparecen a cobertura, uniformidade e demais. Un punto negativo que atopei do historial é que se imos aquí ao mes, eu levo utilizando isto dende o 26 ou algo así, de 26 de xullo. Como vedes aquí, sí, coincide. Pero mirad aquí, eu utilizo o cepillo todos os días, 3 veces ao día. E como vedes aquí, pois hai un blanco. E que pasou aí? Pois que foron eses días no que non conectei o cepillo eléctrico ao móvil, pensando que iba a ter memoria interna ao cepillo, que se utilizaría todo ao conectado, pero non, resulta que eses días quedaron aí en blanco. Así que o que supoño eu é que, como dá unha puntuación semanal, actualízase, garda os cepillados cada semana. Se non o conectas todo unha semana, pois pérdense. Pero como vedes, a puntuación, iso, nos 80, como moito consegui 98 puntos, pero non máis. Que se pode facer? Pois en personalización, aquí, podes poñerle isto dos segundos para que o encendelo que tarde 10 segundos en vibrar, a duración do cepillado, 2 ou 2,5 minutos. Xa digo que 2 minutos é suficiente. E despois, bueno, tens aquí un motor de cepillado e demais estas dúas opcións. Como vedes, quedanme 55 días restantes do cabezal. Isto, os días restantes serán os que eu diga, porque os cabezais de sustitución 3 valen 12 euros e non me fa ilusión gastar aí 12 euros. A ver, que iso, 90 días creo que poñía, 3 meses de cabezal, xa gasté iso, casi 30, o sea, máis de 30. Pero vamos, eu penso que sí, que a pesar de que son careiros, que bueno, que compensa compralos, non duran bastante. Ou a duración que se ponga bastante. Non sei como acabará o cabezal, como vedes está un pouco deteriorado, pero non sei como acabará despois dos 55 días estes, pero bueno, todo se verá. Vale, vamos a falar dos modos de cepillado, dos controles básicos do cepillo se non queres conectalo con móvil. Para encendelo, un toque. Agora, o cepillo fai unha conta atrás de 2 minutos e cada 30 segundos vai deixar de vibrar un pequeno momento para indicarnos de que tens que cambiar de posición o cepillo, o sea, de que cepillas outra cousa. E vai non facer así durante 4 períodos. Iso quere decir que 30-30-30 de 2 minutos. Ben, perfecto. Este é o modo normal. Se queremos un menos intenso, aí, acabo de parar, miraste. Se queremos un menos intenso, pasamos ao segundo. E se queremos o modo personalizado, que temos que personalizar dende o móvil, outro clic. Como vedes aí.
Se queremos pausar o cepillo, pues un toque longo e pausase. Como vedes aquí, a luz encéndese e apágase. Se queremos continuar, pulsamos unha vez e xa está. Iso podemos facer nos tres modos. Apagalo, pois cando estamos no personalizado, damos un clic e xa se apaga. Que queremos cargalo? Cargando. Ten unha base de indución e xa está. Xa se pon cargando, xa aparece aí a luz chispeando. Como vedes, este tamén. Que por que non os teño na base de carga? Como sabemos todos, as baterías de litio o mellor é telas entre un 20 e un 80% da súa capacidade. Porque iso é o que fai que se conserve moito mellor. Entón, eu, cando se me acaba a batería, que o indica cunha luz primeramente laranxa e despois vermella, pois cando se me encende a luz vermella, poño na base, ata a próxima vez que me vai a cepillar os dentes, aínda que non este cargado, saco da base e cepillome. E xa o deixo fora, porque xa collo suficientemente batería. E así sempre manteño a batería entre eses límites para non ver o móvil no, o porcentaje no que está. E nada, isto é todo sobre o cepillo eléctrico de Xiaomi. Deixo vos os links de compra na descripción, creo que vale 30 euros. Non é excesivamente caro. E funciona moi ben. Punto. Non se lle pode pedir máis. Nada, veña. Chao.